Benvidas e benvidos aos sorteos das diferentes fases de clasificación desta tempada 2026-2027. Imos dar comezo pola categoría infantil feminina. Esta categoría está composta por 18 equipos, na que se distribuirán en cinco grupos, tres grupos de catro equipos e dous grupos de tres equipos. A dinámica de todos os sorteos desta clasificación será que están divididas nun bombo os primeiros cabezas de serie, noutro bombo o segundo cabeza de serie e outro bombo co resto de equipos. Os primeiros cabezas de serie son Carro de Vigo, Cafetería Jardín Mareiras Bueu Atlético Balonmán, Garcidente Carballal, Gaspo Occident Balonmán Cangas, Balonmán Porriño A. Segundos cabezas de serie, Balonmán Culleredo Remax Riazor, Prefabricados Faro Balonmán Lalín, Balonmán Atlético Guardés, Estilo 6 do Nadal Colla e Grandes Suministros Lavadores Vigo. O resto de equipos, Club Balonmán Abegondo, Martínez de Castro Balonmán Tui MS, Asmúa Almeaño, Garay Xiria, Balonmán Reconquista de Vigo A, Sanxenxo Balonmán Pablo Fernández, Balonmán Moaña e Atlético Novás. Comezamos co primeiro sorteo. No grupo A, co número 1, teríamos Cafetería Jardín Mareiras Bueu Atlético. No grupo B, Gaspo Occident Balonmán Cangas. No grupo C, como cabeza de serie, estaría Zar Rodavigo. No grupo D, Garciventa Carballal. E como último cabeza de serie no grupo E, Balonmano Porriño A. Pasamos aos cabezas de serie 2, que no grupo A estaría Prefabricados Faro Balonmán Lalín. No grupo B, Destilo 6 do Nadal Colla. No grupo C, Balonmán Atlético Guardés. No grupo D, Randes Suministros Lavadores Vigo. E no grupo E, co número 2, estaría Balonmán Culleredo Remax Riazor. Continuamos co resto dos equipos e co número 3 no grupo A temos Asmúbal Meaño. No grupo B, Garaiza Xiria. No grupo C, Club Balonmán Abegondo. No grupo D, Balonmán Sanxenxo Pablo Fernández. E no grupo E, co número 3, estaría o Atlético Novás. Imos co número 4 do grupo A, Balonmán Moaña. Grupo B, Martínez y de Castro Balonmán Tui. E para finalizar, no grupo C, co número 4, como sabedes, o grupo D e E só teñen tres equipos, teríamos o Balonmán Reconquista de Vigo A. Polo tanto, a primeira xornada do grupo A sería Cafetería Jardín Mareiras Bueu Atlético contra Asmúbal Meaño e o Balonmán Moaña contra Prefabricados Faro Balonmán Lalín. No grupo B, o Gaspo Occident Balonmán Cangas enfrontarase ao Garay Xiria e o Martínez e de Castro Balonmán Tui O de estilo Seido Nadal Colla. No grupo C, Sarro da Vigo recibirá o Club Balonmán Abegondo e o Balonmán Reconquista de Vigo A recibirá o Balonmán Atlético Guardés. No grupo D, o Garciventa Carballal recibirá ao Sanxenxo Balonmán Pablo Fernández, mentras o Randi Suministros Lavadores Vigo descansará e, por último, no grupo E, o Balonmán Porriño A recibe o Atlético Novás, mentres o Balonmán Culleredo Remax Riazor descansará. Lembramos que esta categoría comeza no fin de semana do Abegondo, Tubasis Xiria. O resto de equipos, no último bombo, son o Balonmán Ribeiro Autoservicios Torezas, Máis que Auga Xeito Nadal Coia, Balonmano Reconquista de Vigo A, Sociedade Deportiva Teucro Uniguas, Unión Balonmán Lavadores Vigo, Hotel La Retoral Balonmán Cañiza, Asmual Meaño, SAR, Globamar, Infantil Masculino Arteixo 1, Club Balonmán Atlántico, Balonmán Chapela e Grupo Nexo Infinity Balonmán Arousa. Procedemos co sorteo. No grupo A, como cabeza de serie uns, teríamos as Casiñas Luceros. No grupo B, co número 1, estaría Balonmán Culleredo Cristalería Gestal. No grupo C, Chiringo Duna Bueu Atlético Balonmán. No grupo D, co número 1, Club Cisne Colegio Los Sauces. No grupo E, Atlético Novás. E por último, no grupo F, con número 1, estaría Balonmán Línea 21, Restaurante Cho. No grupo A, con número 2, estaría Balonmano Porriño A. No grupo B, Club Balonmán Abegondo. No grupo C, Autoescola Clic Balonmán Lalín. No grupo D, co número 2, teríamos a Tubasis Xiria. No grupo E, Autocaravanas Van Anfún Carballal. E por último, co número 2 no grupo F, estaría Martínez y de Castro Balonmán Tui. Continuamos co resto dos equipos e, polo tanto, co número 3 no grupo A, SD Teucro Uniguax. No grupo B, Club Balonmano Atlántico. No grupo C, co número 3, Infantil Masculino Arteixo 1. No grupo D, Balonmán Ribeiro Autoservicios Torejas. No grupo E, co número 3, Máis que Auga, 6 do Nadal, Coia. E por último, co número 3, no grupo F, Hotel La Retoral, Balonmán Cañiza. Co número 4, no grupo A, Balonmano Reconquista de Vigo A. No grupo B, V Lavadores Vigo. Grupo C, Grupo Nexo Infinity Balonmán Arousa. Grupo D, SAR Globalmar. Grupo E, Balonmán Chapela. E, por último, no grupo F con número 4 teríamos Asmúbal Meaño. Polo tanto, a primeira xornada do grupo A sería as Casiñas Luceros contra a Sociedade Deportiva Teucro Unibos e o Balonmán Reconquista de Vigo A contra o Balonmán Porriño A. No grupo B, o Balonmán Culleredo Cristaría Gestal enfrontarase ao Club Balonmán Atlántico e o V Lavadores Vigo enfrontarase ao Club Balonmán Abegondo. No grupo C, o Chiringo Duna Bueu Atlético Balonmán enfrontarase ao Infantil Masculino Arteixo 1, mentres o grupo Nexo Infinity Balonmán Arousa enfrentarase á Autoescola Clic Balonmán Lalín. No grupo D, o Club Cisne Colegio Los Sauces enfrontarase ao Balonmán Ribeiro Autoservicios Torejas e o SAR Globalmar enfrontarase ao Tubasis Xiria. No grupo E, o Atlético Novás enfrontarase ao Máis que Auga Seido Nadal Colla e o Balonmán Chapela enfrontarase ao Auto Caravanas Van Anfan Carballal. E no grupo F, Balonmán Línea 21 Restaurante Cho enfrontarase ao Hotel La Retoral Balonmán Cañiza e o Asmúa Meaño recibirá ao Martínez y de Castro Balonmán Tui. E con esto finalizamos o sorteo desta fase de clasificación infantil masculina para a tempada 26-27. Moita sorte a todos. Hola de novo, seguimos agora co sorteo da fase de clasificación da categoría cadete feminina desta tempada 2026-2027. Nesta fase de clasificación participarán un total de 24 equipos distribuídos en 6 grupos de 4 equipos cada un e, como nos anteriores sorteos, estarán divididos nos cabeza de serie número 1, nos cabeza de serie número 2 neste bombo e, por último, o resto de equipos. Os equipos como cabeza de serie número 1 son o Balonmán Atlético Guardés, SAR Rodavigo, Balonmán Culleredo Sutenor, Instalaciones Parcero Balonmano Cangas, UP Informática Balonmano Lalín e Balonmán Porriño A. Os equipos cabeza de serie número 2 son Ventairas Choqueiras, Área de Servicio Lapamán Mareiras Balonmano Atlético, Sanxenxo Balonmán Dislausa, Jabucho Publicidade Balonmán Caselas, Seis do Nadal Coia, GLC Abogados Lavadores Vigo. O resto de equipos conformantes do último bombo son Garais Xiria, Asmual Meaño, Clínica Dental Paula González Chapela Carballal, Cisne Home Arquitectura, el Asegurado Enterado Rasoeiro Balonmán, Club Balonmán Abegondo, Club Balonmán Atlético, KM Consultoría Balonmán Arousa, Martínez y de Castro Balonmán Tui, Balonmán Reconquista de Vigo, Sociedade Deportiva Teucro Inmobiliaria Laive e Balonmán Liña 21. Procedemos co sorteo, polo tanto, no grupo A, como cabeza de serie 1, teríamos a Balonmano Porriño A. No grupo B, UPI Informática Balonmán Lalín. No grupo C, con número 1, Balonmán Atlético Guardés. No grupo D, Balonmán Culleredo Sutenor. No grupo E, Instalaciones Parcero Balonmán Cangas. E por último, co número 1 no grupo F, SAR Rodavigo. No grupo A, co número 2, 6 do Nadal Colla. No grupo B, Ventair As Choqueiras. No grupo C, Sanxenxo Balonmán Dislausa. No grupo D, GLC Abogados Lavadores Vigo. No grupo E, Área de Servicio Lapamán Mareiras Bueu Atlético. E co número 2, no grupo F, Jabucho Publicidade Balonmán Caselas. Imos co resto dos equipos. E no grupo A, co número 3, Clínica Dental Paula González Chapela Carballal. No grupo B, co número 3, Martínez y de Castro Balonmán Tui. No grupo C, Balonmán Línea 21. No grupo D, Cisne Oma Arquitectura. No grupo E, KM Consultoría Balonmán Arousa. E no grupo F, SD Teucro Inmobiliaria Laive. Co número 4, no grupo A, Club Balonmano Atlántico. No grupo B, Asmúbal Meaño. No grupo C, Club Balonmán Abegondo. No grupo D, co número 4, Balonmano Reconquista de Vigo. No grupo E, Garaiza Xiria. E no grupo F, co número 4, El Asegurado Enterado Rasoeiro Balonmán. Polo tanto, a primeira xornada do Grupo A enfrontará o Balonmán Porriño A contra a Clínica Dental Paula González Chapela Carballal e o Club Balonmán Atlántico contra o 6 de Nadal Colla. No Grupo B enfrontará a UPI Informática Balonmán Lalín contra Martínez e de Castro Balonmán Tui e o Asmúbal Meaño recibirá o Ventair As Choqueiras. No Grupo C, o Balonmán Atlético Guardés recibirá o Balonmán Línea 21 e o Club Balonmán Abegondo recibirá o Sanxenxo Balonmán Dislausa. No grupo D, o Balonmán Culleredo Sutenor recibirá o Cisne Omna Arquitectura e o Balonmán Reconquista de Vigo recibirá o GLC Abogados Lavadores Vigo. No grupo E, o Instalaciones Parcero Balonmán Cangas enfrontarase ao KM Consultoría Balonmán Arousa e o Garaiza Xiria enfrontarase á Área de Servicio Lapamán Mareiras Bueu Atlético. E, por último, no grupo F, o Sarro da Vigo recibirá a Sociedade Deportiva Teucro Inmobiliaria Laive e el Asegurado Enterado Rasoeiro Balomán recibirá ao Jabucho Publicidade Balomán Caselas. Sen máis, desearlle moita sorte a todos os equipos participantes. Sorte en toda a tempada. Seguimos cos sorteos desta fase de clasificación desta tempada 2026-2027 para a categoría cadete masculina. Nesta fase de clasificación participan 23 equipos distribuídos en 6 grupos. A composición dos grupos será 5 grupos de 4 equipos e un grupo de 3 equipos. Como nos anteriores, temos un bombo de cabeza de series número 1, un bombo de cabeza de series 2 e un bombo de resto de equipos. Equipos participantes como cabeza de serie número 1 son o Disalmo Luceros, Serviauto Bueu Atlético Balonmán, Balonmán Culleredo Despreocúpate.es, Club Cisne Colegio Los Sauces, A Casa do Gato Balonmán Lalín, Montaxes Carballo Xilla Verde. Como cabeza de serie número 2 temos o Balonmán Reconquista de Vigo, NV Cars Carballal, Balonmán Línea 21 Autoescola Copaco, Atlético Novás, Mais que Auga 6 do Nadal, Coia e Balonmán Porriño A. No último bombo teremos a Sociedade Deportiva Teucro Bompollo, o Club Balonmán Abegondo, Sargloba Mar, Asmual Meaño, Cadete Masculino Arteixo, Minimum Rasoeiro Balonmán, Balonmán Chapela, Club Balonmán Miño, Martínez y de Castro Balonmán Tui, Balonmán Ribeiro Divino Rei e Peixes e Mariscos Rodrigo Villar As Choqueiras. Procedemos co sorteo e co número 1 no grupo A, Disalmo Luceros. No grupo B, Balonmán Culleredo Despreocúpate.es. No grupo C, Club Cisne Colegio Los Sauces. No grupo D, Montaxes Carballo Xiria Verde. No grupo E, co número 1, A Casa do Gato Balonmán Lalín. E no grupo F, Serviauto Bueu Atlético Balonmán. Co número 2 no grupo A, Atlético Novás. No grupo B, Balonmano Porriño A. No grupo C, Balonmano Línea 21 Autoescola Copaco. No grupo D, NV Cars Carballal. Co número 2 no grupo E, Mais que Auga 6 do Nadal Coia. E por último, no grupo F, Balonmano Reconquista de Vigo. Imos co resto dos equipos e, polo tanto, no grupo A, co número 3, teríamos a Club Balonmán Miño. No grupo B, Balonmán Chapela. No grupo C, Martínez y de Castro Balonmán Tui. Grupo D, co número 3, Club Balonmán Abegondo. Grupo E, Balonmán Ribeiro Divino Rei. E grupo F, co número 3, SAR Globalmar. No grupo A, co número 4, Minimum Rasoeiro Balonmán. Grupo B, Asmúbal Meaño. Grupo C, Peixes e Mariscos Rodrigo Villar As Choqueiras. Grupo D, SD Teucro Bompollo. E por último, neste caso, no grupo E, lembramos que no grupo F estarían solo Tres equipos, e polo tanto neste grupo E quedaría co número 4 cadete masculino Arteixo. Polo tanto, a primeira xornada do grupo A sería Disalmo Luceros contra Club Balonmán Miño e Mínimo Rasoeiro Balonmán contra Atlético Novás. No grupo B, o Balonmán Culleredo Despreocúpate.es contra o Balonmán Chapela e o Asmo Valmeaño contra o Balonmán Porriño A. No grupo C, Club Cisne Colegio Los Sauces enfrontarase ao Martínez y de Castro Balonmán Tui e o Peixes e Marisco Rodríguez Villar As Choqueiras enfrontarase ao Balonmán Línea 21 Autoescola Copaco. No grupo D, Montaxe Carballo Xiria Verde enfrontarase ao Club Balonmán Abegondo e a Sociedade Deportiva de Teucro Bon Pollo a NV Cars Carballal. No grupo E, a Castro do Gato Balonmán Dalín enfrontarase ao Balonmán Ribeiro de Vino Rei e o cadete masculino Arteixo recibirá ao Máis que Auga Seis do Nadal Colla. E, por último, no grupo F, o Serviauto Bueu Atlético Balonmán recibirá o Sar Grobamar, mentres o Balonmán Reconquista de Vigo descansará. Lembramos que esta fase de clasificación comezará o fin de semana do 16 de agosto. Sen máis, moita sorte a todos os participantes. Seguimos cos sorteos desta fase de clasificación para esta tempada 2026-2027, neste caso coa categoría xuvenil femenina. Esta categoría estará composta por 22 equipos distribuídos en seis grupos, catro grupos de catro equipos e dous grupos de tres equipos. Como nos anteriores sorteos, temos uns cabeza de serie número 1, uns cabeza de serie número 2 e un bombo co resto de equipos. Os cabeza de serie número 1 son Calprima Carballal, Balonmán Porriño, Escayolas Miguel Santos Balonmán Cangas, Charlo da Vigo, Asmú Almeaño e Anubia Lavadores Vigo. Os cabezas de serie número 2, Hidramac Deza Balonmán Lalín, Balonmán Chapela, Balonmán Atlético Guardés, Grupo Lemaco Xiria Verde, Ecocalla As Choqueiras e Xac Seis do Nadal. O resto de equipos, Balonmán Culleredo Fisioterapia Benestar, Rodesti Balonmán Cañiza, Sanxenxo Balonmán Cesario Fernández, Pat Taiwok Mareiras Bueu Atlético, Instalacións Percero Balonmán Moaña, Balonmán Caselas, Balonmán Reconquista de Vigo, Cisne Oma Arquitectura, Brigantium Nunegal, Club Balonmano Abegondo. Comezamos co sorteo e no grupo A co número 1 Anubia Lavadores Vigo. No grupo B Sar Rodavigo. No grupo C co número 1 estaría Escayolas Miguel Santos Balonmán Cangas. No grupo D Calprima Carballal. No grupo E Balonmano Porriño. E no grupo F Asmúbal Meaño. Os cos cabezas de serie 2 no grupo A Hidramac Deza Balonmán Lalín. No grupo B Balonmán Chapela. No grupo C Grupo Lemaco Xiria Verde. No grupo D Xac Seis do Nadal. No grupo E Balonmán Atlético Guardés. E por último, no grupo F, co número 2 teríamos Ecocai As Choqueiras. Imos co resto dos equipos. E no grupo A, co número 3, estaría Balonmano Reconquista de Vigo. No grupo B, Brigantium Lunegal. No grupo C, co número 3, Balonmán Caselas. No grupo D, Cisne Oma Arquitectura. No grupo E, co número 3, Pataiwok Mareiras Bueu Atlético. E por último, co número 3, no grupo F, estaría Sanxenxo Balonmán Cesáreo Fernández. Continuamos co número 4, no grupo A, Balonmano Culleredo Fisioterapia Benestar. No grupo B, Club Balonmán Abegondo. No grupo C, Instalacións Parcero Balonmán Moaña. E para finalizar co número 4, neste caso no grupo D, porque o grupo E e F só ten tres equipos, Rodespi Balonmán Cañiza. Polo tanto, a primeira xornada do grupo A enfrontará o Anubia Lavadores Vigo contra o Balonmán Reconquista de Vigo e o Balonmán Culleredo Fisioterapia Benestar contra Hidramac Deza Balonmán Lalín. No grupo B, Zarro da Vigo enfrontarase ao Brigantium Nunegal e o Club Balonmán Abegondo ao Balonmán Chapela. No grupo C, Escayolas Miguel Santos Balonmán Cangas contra o Balonmán Caselas e o Instalaciones Parcero Balonmán Moaña contra o grupo Lemaco Xiria Verde. No grupo D, Cafima Carballal recibe o Cisna Omma Arquitectura e o Redespi Balonmán Cañiza ao Xac 6 do Nadal. No grupo E, o Balonmán Porriño recibe o Pataiwok Mareiras Bueu Atlético, mentres o Balonmán Atlético Guardés descansa, e no grupo F, o Asmúbal Meaño recibe o Sanxenxo Balonmán Cesáreo Fernández e descansa o Cocai As Choqueiras. Lembramos que esta fase de clasificación comeza o 23 de agosto, o fin de semana 23 de agosto, e, sen máis, moita sorte a todos os participantes. Hola de novo, continuamos co derradeiro sorteo desta fase de clasificación desta tempada 2026-2027 e coa categoría xuvenil masculina. Nesta categoría hai 20 equipos inscritos que participarán, estarán distribuídos en 5 grupos de 4 equipos cada un. Como nos anteriores, temos uns cabezas de serie número 1, uns cabezas de serie número 2 e un bombo co resto de equipos. Os cabezas de serie número 1 son Buenas Migas Luceros, Embutidos Belinense, Club Cisne Colegio Los Sauces, Tocaire Arquitectos Bueu Atlético Balonmán e Atlético Novás. Os cabezas de serie número 2, SD Teucro UIE, Hierros Varela Urbieta Xiria, Balonmán Línea 21, A2 IC Celulosas, Balonmán Culleredo Galaico Caravani, Club Balonmano Atlántico. O resto de equipos, Áncora Carballal, Balonmán Porriño, Hábitos Lavadores Vigo, Seis do Nadal Colla, Tecfisa Rasoeiro Balonmán, Asmúa Meaño, Balonmán Ribeiro Mosquera e Hijos Talleres y Grúas, Sexta Servi Balonmán Cañiza, Juvenil Masculino Arteixo, Balonmán Abegondo Anubar. Procedemos co sorteo e, polo tanto, no grupo A, co número 1, temos o Atlético Novás. No grupo B, como cabeza de serie, Club Cisne Colegio Los Sauces. No grupo C, Embutidos Lalinense. No grupo D, Buenas Migas Luceros. E por último, no grupo E, Socaire Arquitectos Bueu Atlético Balonmán. Co número 2 no grupo A, SD Teucro UIE. No grupo B, Balonmán Culleredo Galaico Caravaning. No grupo C, Club Balonmano Atlántico. Grupo D, Hierros Varela Urbieta Xiria. E por último, no grupo E, Balonmán Línea 21 A2 y C Celulosas. Co resto dos equipos teríamos no grupo A co número 3 Hábitos Lavadores Vigo. No grupo B, Balonmano Porriño. No grupo C, Ancora Carballal. No grupo D, Juvenil Masculino Arteixo. E no grupo E, co número 3, Asmúbal Meaño. No grupo A, co número 4, Balonmán Ribeiro, Mosquera e Hijos, Talleres e Grúas. Grupo B, Xesta Servi, Balonmán Cañiza. Grupo C, co número 4, Balonmán Abegondo Anovar. Grupo D, Tecfrisa Rasoeiro Balonmán. E por último, no grupo E, co número 4, Seis do Nadal Colla. Polo tanto, a primeira xornada do grupo A enfrontará o Atlético Novás contra o Hábitos Lavadores Vigo e o Balonmán Ribeiro Mosquera e Hijo Talleres e Grúas contra a Sociedade Deportiva Teucro UIE. No grupo B, o Club Cisne Colegio dos Sauces enfrontará ao Balonmán Porriño e o Xesta Servi Balonmán Cañiza enfrontarase ao Balonmán Culleredo Galaico Caravaning. No grupo C, o Embutido Lalinense enfrontarase ao Áncora Carballal e o Balonmán Abegondo Anovar enfrontarase ao Club Balonmán Atlántico. No grupo D, o Buenamigas Luceros recibirá ao Juvenil Masculino Arteixo, mentres o Tecfrisa Rasoeiro Balonmán recibirá ao Hierros Varela Urbieta Xiria. No grupo E, o Socaire Arquitectos Bueu Atlético Balonmán recibe aos Asmúbal Meaño e o 6 do Nadal Colla recibe ao Balonmán Línea 21 A2 y C Celulosas. Lembramos que, como as demais categorías masculinas, tanto infantil como a cadete e a juvenil, comeza o 16 de agosto e, sen máis, fechamos os sorteos das fases de